Dios cho pague, miña filla. Dios che dé, miña santa, a salud que ti mereces polo moi ben que me tratas. Se non te atoupo a tempo, que fora de min, rapaza? As estoras e a corrente de seguro me levaba. E do cego da Xestosa ninguén máis soupera. Vaya, pois xa o que estuvo que ser foi, como se non fora nada. Desenrugue esa cara e mire donde quere ir, que o levo donde faga falta. Eu como ir, quixera ir para a miña casa. Pero estouche moi lonxe dela, máis de 2 leguas si cadra. E o demo do Escaraiote, que hasta agora me guiaba, escapoume esta mañá con 3 pesetas en prata. Dios permita que as gaste toda en botic, raya. Ladrón! Deixar así este home. Non se aflixa, caráspeta. Malo será que non tope outro que con vosté vaya. Non, máis rapaces non quero. Se houbera unha rapaza que quixera vir comigo, dáballe unha boa soldada. E había estimar de veras, de roupa boa arreala. E de hoxe a mañá, cando eu pecho os ollos por desgracia, 4 leiras boas que teño, unha casiña tellada e algún gandiño de medias. Solamente para ela sería sempre e cuando resultara pa min boa compañeira. E ela, pra ter tal ganancia, a que se obriga? Pouca cousa, quasi nada. Guiarme polos camiños, procurar pousada por dous, vender a copras tendo tino de non coller moeda falsa, repenicar a pandeira, zapatear algunha cantiga, lavar a nosa roupiña e, se cómpre, remendala. Mire, pois si lle eu servira, marchar con vosté marchaba. Como servir, servir, coido que servía. Ora ven alí. Como te chamas? Pascua. E cantos anos tes? Fago 20 pasegada. E tes pais? Non, que morreron. Entón, con quen vives, chacha? Estou sirvindo. E a quen? O fillo do Fameladra. E que tempo fai? 2 anos. E tes mozo? Bo, nin gana. Ora ven alí. Como eu non veixo quasi que nada, hasme deixar que te apalpe para ver como estás de fachada. E ten a cara grosiña. E eres gandeira para a rabia. Inda non és das mal postas. E non tes as mans moi bravas. Ademais tes unha cousa pro cego moi estimada. E é como vou vendo que aseméllas a ser moi mansa. Vaites, vaites, que demoro. Quen che iba a dicir, Pascua? Bueno, o dito, dito, e non volvo atrás a palabra. Se te queres vir comigo, eu lévote de boa gana. Mais o malo é que eu non sei como serán as súas cántigas. Non te apures. Sabes ler? Sei. Entonces, agarda. Toma estas copras e ti sigue tras min según eu vaya. Con un pequeno ensayo quedas o mesmiño con a malva. Virgen Santa del Carmelo, de ti gracias abogada, préstame tu luz divina e dame tu santa gracia para relatar el crimen mayor de gente cristiana, Dios desde que al mundo vino, vivo de tus entrañas. En la ciudad de Catoira, a la beira mar pousada, habitaba un caballero con su mujer y su hermana. Con él vivían seis hijos, un criado, dos criadas. De todo el pueblo querido por su muy buena crianza. Tenía el tal caballero llamado don Luis Tegada, sona en el país de Seres, hombre rico por su casa. El día 4 de octubre, a las 2 de la mañana, cinco feroces bandidos en la edificio asaltaba, penetran en la vivienda, cogen a la gente en cama, y el que más entero queda es una pobre. Las criadas danse conta e por defender a súa ama acoden con canivetes, advertos las maus armadas. Mas según se aproxima, reciben las illargas dos tremendos garapaldos, luego seis puñaladas, y tan grandes son las feridas que las dejan como ranas, espateladas de riba de un charco de sangre vasca. No abundan los forajidos esta cobarde fazaña, y métense en las alcobas ya niños y niños damas. Llegan a las criaturas de tal xeito acribilladas, el que más entero queda es una pobre racha. Acode el buen caballero al berrar la miudanza, y tres de los bandoleros lo cogen por la solapa, y después de sacudirlo como quien lava una sábana, contra las lousas del piso le dan unas cabezadas, y al instante botan fora toda la masa encefálica. Mas il que es hombre valiente, ni por esas da las cascas, echándose a los ladrones lo mismo que un can de rabia, con couces, puñetazos, mordaderas calcadas, consigue chimpar a dos de ellos y le masca las entrañas. Entón el otro bandido que la loita presenciara le da un tango tan tremendo con una enorme navaja que los estanquinos todos le botan fora del arca y riba un tango aquí sanguinario baila. Don Luis le llama una cosa que es una fea palabra. Da dos voltas, chosca un ovo, pernexa un pouco e acaba. Solo quedan dos mujeres escondidas en la casa, mentras aquellas fieras no las apañen por banda. E aquí termina, señores, la primeira parte exhausta deste sangriento crimen que a cautela consternaba. En la segunda parte, señores, verán en como a don Luis Tejada le tiran a su señora de una ventana para fora y lleva la gran zaupada. Por fin los ladrones toman a la maya su cuñada y un grosso pano en la boca pa que no berrende Ponen las en trague de y comienzan a azotarla, dejando el cuerpo lo mismo como una media raya. Entón la pobre viuda con el pánico se cadra, escapouse de un salayo, cousa que a ninguén extraña, e unha daquellas panteras, sin miramientos ni nada, coguéndola polos glúteos, tíranla por la ventana. Y en las losas del camino se esmeldrella la coitada. Pero ella, que era muy lista, al darse conta de inmediato que la iban a descubrir, todo cuanto ocultos estaba, faguéndole a los ladrones un fino corte de manga, abrió la boca, espirró y a Dios le entregó su alma. En esto en la porta síntese golpes como de quen llama, y al instante los civiles se personan en la estancia, trincan a los criminales y a los 2 meses se alza el patíbulo en el que acabó su terrible crimen paga. Uno de ellos al morrer arrepentido exclamaba: se non me vesa lo feito, que unha centella me parta. Padres que tenéis familia, inda que non sean de casa, educai a vuestros hijos en la religión cristiana y procurai que ellos gocen siempre compañía honrada, se no queréis que se atopen envueltos en una causa, encima dun patíbulo con la noz esmendrellada. Eres como un allo de lista. E cantas como unha flauta. Imos ganar máis cadelas que gotas ten o mar de auga. Bueno, vamos entón a San Martiño das Laxas, que é unha festa que fende, e un viño que mismo palma. Bueno, déixame agarrarme ben. E ti, Quentino, non caias. Ollo que si caes pascuiña,. Veremos quen nos levanta. Que mal se nos vén enriba. Que nova falcatruada nos preparan pa nós en toda a terra de España. Eu xa me fiaba dela e procurei adiviñala. Onte dos pobres labregos solamente se acordaba. Xueces, recaudadores e foreiros. Xente mansa que das portas non salía para que tuveran compaña. Hoxe, en cantos boletís me levo botado a cara, sempre atopo que de bo longo e tendido se fala. Hai que falar, meus amigos, nin que fóramos rapazas. Os diputados nas Cortes piden política agraria e dicen que o ben do país está no rabo da ixada. Se o tuveran entre as uñas solamente unha semana. Os que escriben nos papeis parece que teñen a alma avecinada na aldea, tomando aires da montaña, e topan a inspiración nunha leira de patacas. Os que xa foron caciques e nos fixeron a Pascua, e por razóns que eu ignoro perderon aquela manta, falan pestes dos que son como eles dunha camada. Os cregos que solamente dos evangelios falaban, ocúpanse de leccións, de metingues e de famas. Semellan lobos dos corpos máis que pastores das almas. Mentras tanto, os parlanchíns gobernan a miña casa e me dan consellos que seguro que si nunca seguirán se cadra. Non vos tiven mor cosecha, nin me separarei dela. O que eu precisaba agora, mandase quen nos mandara. Era traballar nos meus eidos, coller máis patatas e máis centeo, traballar algo menos, comer e beber. Rabia! E eso non mo diron inda, nin de darmo levan traza. Cantos me din que son eu, mesmamente o rei de España. Con parolas, meus amigos, non medra o millo nas pallas. Procurar ter algún fruto pa poder sementalo, sachalo, regalo, entrecollelo e por último levalo. Se os zorros, as ratas e as peras algo de aínda deixar. Traballamos día a día pa precurar a colleita. Os políticos, en cambio, xa nacen con ela feita. Unhos días de campaña e 4 anos de siesta. Moitas vergas complacentes, moito futuro probado. Falan durante a campaña pra comeren todos do magro. E despois, se queda pan, Xa vos é un bo milagro. Eu, como son un labrego que descorre con cachaza, cando algún me despreciou e de súbito me alaba, pondo o brazo esquerdo teso, co outra man bato na man.